Ante a segunda edición do Biomercado de Tomiño. A verdade é que é unha cita que o ano pasado tivo un montón de éxito e que quixemos repetir este ano. Vai ser este domingo, o tempo nos acompaña, co cual vamos a ter unha bonita tarde de primavera e unha fermosa mañán tamén para chegarse ao Mercado de Tomiño, á Praza do Seixo, e degustar produtos bio e tamén coñecer o noso mercado para a xente de fora que non o coñeza, non? Porque tamén o mercado, a praza de Abastos, o mercado de Tomiño vai a estar aberto. Tamén é un momento para lucir e engalanar este proxecto, os praceiros están participando, etc. Bueno, temos, a verdade que Carlos nos explica un montón de postos de distintas cousas, non, Carlos? Moita variedade e moitas posibilidades de pasar un día diferente en Tomiño apostando por produtos de proximidade, produtos bio e produtos da nosa terra. Que as actividades que se van a realizar no biomercado deste ano, pois creo que implementan un pouco as que xa se fixeron o ano pasado. Este ano ainda teremos máis actividades, máis complementarias, máis postos. Como ano pasado o biomercado comenzará a partir das 11 da mañán. Terá dous lugares principales de actuación, un que será o que é a praza, con todos os postos que ali de artesanía, de gastronomía, e logo outro foco importante que é o mercado, a Praza de Abastos, donde tamén, tanto na planta de abaixo como na de arriba, se poderán degustar tapas a un 50, non, un 50, e a parte pois dos postos xa que están das praceiras aquí que están durante todo o ano, e logo os postos que poñanse específicos para ese día. Haberá pois a cervecería tamén de artesán, e logo pois haberá unhas actuacións pois culturales e artísticas, como o mago Zanas, que actuará pola tarde, ás 5:30 da tarde, no mercado, un chaval daqui de Tomiño, a verdad que é un verdadeiro artista, da gusto ver como actúa, ca súa soltura, con todo. Habrá un curso infantil na Praza do Seixo xa, cultiva a túa horta, habrá unha disco móvil, unha sesión de zumba, pero bueno, iso todo vai nos explicar Carlos polo miúdo, con todos os pequenos detalles e iso. Pola miña parte nada máis, convidar a todo o mundo a que veña. Vanse dar a casualidade de que vai haber dúas festas ese día, unha festa da democracia, que vai ser o día da votación, que vai coincidir ca festa da gastronomía e da artesanía aquí no Seixo. O mercado vai vir cargado de moitas actividades e novedades. En canto a expositores e postos, este ano vai haber bastante diversidade de gastronomía, desde un pulpeiro hasta postos de porco celta, helados artesanos, pizzas artesáns, cervecería, etc. Como novedade este ano, pois vai haber tamén moitos produtos de proximidade, de horta, de plantas e especies do mundo. Ademais, dentro da Praza de Abastos, a parte superior, vai estar a Casa da Mel, donde se vai expoñer distintos formatos de mel, xa sexa mel extraída en directo, como produtos derivados da mel, como pode ser en cosmética, caramelos, incluso cerveza feita con mel. Uns dos instructores que vai estar da mel vai explicar un poquinho a historia da mel, como extraela, e sobre todo vai a falar pois da peste que estamos tendo, da avispa asiática e das repercusións que está tendo aos apicultores aquí en Galicia. Este ano tamén queremos que o biomercado, aparte de ser saludable gastronómicamente, tamén sea saludable activamente. Entonces vai haber por a tarde unha masterclass, unha sesión de zumba para todo o mundo, para que veña a bailar e a moverse e a facer un pouco de ejercicio físico, e van a actuar distintos instructores de zumba que veñen de Portugal, de Vigo e de Pontevedra, engalonado cunha gran discoteca móvil, con unha gran calidad de sonido e un escenario espectacular que vai pois a engalonar un pouco o que é a zumba. Entonces animo a todo o mundo tamén que se acerque non só por a mañá, sino por a tarde,
a que participe de todas estas actividades e que compre e visite os distintos expositores, desde produtos da horta hasta cosmética natural, antigüedades, segunda man, artesanos, vai haber artesanos en directo como cesteiros, xente que tornea, que traballa a madeira, xente que fai produtos de cosmética con coco de forma artesanal, etc. Vai ser este ano un biomercado moi activo, moi entretenido e sobre todo para todo o público, desde os nenos que poden facer durante a mañan a partir das 12 talleres de como facer túa horta biolóxica, ecolóxica, hasta un taller de comida vegana para aprender outra comida alternativa e saludable.